Ola, chámome Bea, nacín en San Adrián, vivín en Zas, pero ahora estou casada en Meanos, con Felipe. Eu son Felipe Soris Castiñeira, de lugar de Meanos. Cantos anos levades casados? 25. Este año hace 26. Este ano fai 26 anos. 26. Cantos anos levades indo a Carballeira? Porque vea, no teu caso, creo que xa fai... Sí, empecé a traballar, acórdome, o pouquiño que me acordo, daquela, creo que tiña 8 ou 9 anos cando empecé a vender rifas, que era o que nos deixaban facer porque éramos moi pequenos, acórdome deso, do pouco que me acordo de vender rifas, que daquela había un carneiro para subestar, é o que me acordo. Despois empecé a traballar na cociña, nos xerros, bueno, empanadas, eso todo. Felipe? Eu un poquinho máis tarde, son máis reacio, entón sobre, non sei, por 98, 99, máis ou menos. E por que empezaches a ir como voluntario a Carballeira? Porque me gustaba o rollo da música celta, animeime, foi un pouco a pouco, e ao final, pues, engancha. Entendo, Bea, que hai algo que ver tu veches, non? Ou Sí, non? veu por min. As cousas como son. E por axudar tamén, porque había xente conocida, estaba meu cuñado Fidel e tal, entonces tamén, Fidel tamén o animou a que viñera. Nada máis chegar xa te puxeron a traballar, Feli? Sí. Eu para outra cousa non, pero para traballar me botaron a man, sempre estou aí. Bea, dixéchesnos que foron cambiando, digamos, as funcións, sempre Sí. vinculada Sí. como voluntaria. Cal desas funcións como voluntaria che gusta máis? A mí a que máis gustou sempre foi a cociña. O que pasa é que agora estou máis limitada co tema de que tuve un accidente no traballo, e entonces agora estou na entrada que tamén gustame moitísimo, o sea, non o cambio por nada. Porque aparte ves a entrar toda a xente, que é moi bonito, porque ves a xente, e tamén cando marchan, que marchan moi contentos algúns e veñen a felicitarnos polo ben que o fixemos, ou polo ben que estaba, ou polo ben que tuvo todo. E iso é moi bonito. Como recordas ti eses primeiros anos, cando aínda eras moito máis nova, moito máis pequena ao final, non? Sí. Como recordas eses primeiros anos? Eu o que acordo é que, claro, xuntábamonos todos, porque éramos todos os veciños da miña idade, que estábamos traballando todos, entón era como que un momento para estar todos xuntos tamén, pero sempre era coa ansia de traballar. Para mí nunca foi unha festa de disfrutar en plan música ou baile como vai outra xente. Para nós sempre foi o traballar. Eu non asimilo a Carballeira se non estou traballando. O sea, é como que non a vivo. É máis, o ano que tuve embarazada, que faltábame 20 días para dar a luz, tuve axudando no que puden. Ainda que berraban comigo para que me sentara, pero axudei tamén. Que foi o único ano que fixen menos, ou non fixen casi nada. Pero despois sempre traballei. Eu non asimilo a Carballeira se non é traballando. Bueno, é outra maneira de disfrutar, entendo, non? Porque disfrutas dese traballo. É que eso, disfruto do traballo, e disfruto de falar coa xente, de que che digan as cousas de que ben o paseo, que tanto me gustou isto, ou que ben o fixeches, ou que te digan o ben que te portas, ou o ben que... Bueno, todo bonito que che din. Hai cousas malas tamén, pero son moitos menos. Gracias a Dios. Que choio che asignaron a ti, Feli, nada máis chegar? Eu, nada máis que chegar, a primeira cousa foi ir para o puesto de empanada que veía antes, máis que antes daban cun serro e un litro de viño, entón era descorchar viño. Pero bueno, despois xa me cambiaron para a parrilla e desde aí xa... Aí está. Hasta o día de hoxe. Agora che pregunto máis por eso, pero igual, se facemos unha encuesta, pode salir ese o traballo máis duro da Carballeira? O da parrilla? Que pensades vos? Para mí sí. Duro é moi duro, pero Para mí sí. faise con gusto. Como vos repartides nesa cociña? Bueno, Ao día de hoxe? Agora, como hai 3 parrillas, máis ou menos 2 en cada parrilla. 2 nunha de churrasco, hai 2 de churrasco, 2 e 2. E depois hai unha de para criollos e outros 2. Así nos repartimos. Para que entenda a xente o volumen de traballo e tamén o volumen de esforzo que hai aí, nestas últimas carballeiras, por exemplo, cantos kilos dirías máis ou menos de carne que se asan nesas parrillas que nos dis? De churrasco, máis ou menos, sobre 800, 850. Depois, 200 máis ou menos de criollo, 300 de polo, algo de todo. Depois tamén hai mexillón, hai paellas, que tamén, bueno, hai que botar tamén unha man ao principio para facer o preparativo.
Os críticos que din desa comida? Eu creo que marchan contentos. Sí, non? Sí, Sí, a xente marcha moi contenta. Sobre todo polo tamaño das racións, que din que sempre que son moi abundantes, que son boas, vamos, que ningún se queixa da comida. Normalmente nunca se queixan da comida. Como parrillero, recibes Sí, felicitacións ou non? moitas, moitas. Darnos desde de fora do que é a barra, parrilleros, moi ben, tal. Os animan. Moi ben. Entendo, ademais, que con días de calor, como foron estes sí. últimos, estar ali... Estes 2 últimos anos foron bastante duros, moi duros. Moita calor, pois a calor da parrilla, o carbón, eso é duro, é duro. Eu cambiar 3 veces de camiseta. Ou máis. Ou máis. Pero, aínda así, témolo falado, non? Gustache ser parrillero da Carballeira? Sí. Eu se me quiten de parrilla xa non volvo. Agora estaba moi acostumbrado á parrilla, pois mira, estás para a parrilla, pois sabes o que tens que facer, sabes as cousas que tens que facer, entón, pois... Xa está aprendido. Dentro da Carballeira, como voluntarios, non? Que vimos, o sea, fálase e sábese que os voluntarios son o que mantén a Carballeira, porque hai moita xente traballando eses días e previamente e tal. Tamén se conoce moita xente, se fala con moita xente, non? Bea, ti dicíalo, pois a xente que sale e nos pregunta e tal, como é ese... Non sei, en plan, así, o sea, o máis bonito é que salen contentos, eso é o principal. Pero, aparte que salen contentos co viño, pero salen contentos tamén co que é a Carballeira en sí, co traballo, que sei. Pa min é un orgullo que a xente marche e pase por ali pola porta, onde estamos nós, e que nos diga marchamos encantados, pano, vamos volver. Eso é o máis bonito. Pa min eso é o mellor da Carballeira, non? Que a xente marche contenta e que queira volver. E vos, que estades, ademais, en puestos diferentes de Sí, traballo, non nos vemos en toda a digamos, noite casi. pasaxedes algunha Carballeira xuntos? Creo que non. No, porque aparte cando el veu a Carballeira, eu estaba traballando, e daquela aínda tampouco estábamos xuntos, porque eu traballaba, el non. E agora traballamos, pero el nunha punta e eu non outra. Entón, vémonos ao final, cando marchamos. Marchamos A xuntos. entrada e a salida. Sí, marchar e volver, o sea, vir e marchar, sí, vinimos xuntos, pero despois nada máis. Non nos vemos. Bueno, é a maneira de garantizar que durante a Carballeira non vos enfadades, nin No, hai ningún momento. Eh, E portase ben que algunha vez me trae de beber tamén, que sabe que estou ali na outra punta e non teño opción para beber. E probaches o churrasco de Filipe da Sí, Carballeira? claro, por suposto, sí. Que non o probou. Que vai a Carballeira non probou churrasco. Sí, É que non vai a Carballeira. Daquela non fixo moi ben a No, súa... no. En calquer caso, Felipe, isto de que te puxeran de parrillero, convertiute en parrillero de outros sitios tamén. Sí, ahora xa me coñen casi para todo. Na casa xa estou acostumbrado, pero xa para máis sitios tamén. En outros sitios tamén xa vas acostumbrado. Teño que ir collendo xa un que veña collendo relevo tamén. Porque senón... Falando de relevo que decíades ahora, vos si lle transmitichedes ese amor pola Carballeira, ese traballo desinteresado pola Carballeira a alguén, non? A quen? Sí, aos fillos. Roy tamén lle gusta, pero bueno, xa non é tanto como Andrea sí que o vive como o vivo eu, porque ela é unha rapaza nova, ela sí sal con seus amigos un anaquiño, pero ela sempre volve ao traballo e está hasta as tantas da mañán traballando sempre. Ela é a primeira que se involucra, e está comigo toda a semana vendendo camisetas, bueno, involúcrase tanto como a min, gustalle moito. E tamén di que non asimila a Carballeira se non é traballando. E a vos como vos fai sentir isto? Entendo que ben, non? Moi Que contentos. Moi ben, porque pensamos que así habrá xente que... Gústame ver a xente nova traballando, porque sei que despois, cando nós seamos máis velliños, seguirá habendo Carballeira, ou eso espero. ese é o deseo, non? Eso que queremos. Ela xa sigue o vosso percorrido como voluntaria e ten interés en Sí, continuar. ela sí. Ela vai ser das que vai quedar na Carballeira traballando, inda que nós non temos. A parte dese relevo, hai algo que deseedes para o futuro da Carballeira? Eu que siga como hasta ahora. Solo pido eso, que siga como hasta ahora. Sobre todo estes últimos anos foron os mellores para min. En tema traballo, en tema xente. Houve outros moi bons tamén, pero estes dous foron moi bons. Mellor organización, non sei, todo, quizás todo. Un pouquiño de todo. Quizá que ao cambiar para sábado todo o día creo que foi un acerto moi grande. Eso.
Empezar desde O que ven mediodía, as familias. Eso quedou moi ben, moi ben. Que veñan as familias todo o día. A xente con rapaces pequenos, os pais traen os fillos, están aí todo o día, pasan o día aí. Moi ben, eso, Sí, eso creo que foi o que mellorou tanto a Carballeira. o ambiente que hai, moi bonito, moi familiar. Vos que vivides en Zas, non? Zas Concello, creedes que a Carballeira é un dos símbolos do Concello, algo que representa, que Sí. fai que o Concello sea conocido tamén en outros sitios? Sí. Sí, hombre, sí, que claro, sí. por suposto. Creo Por que eso é nos o- conocen. Creo que é a festa máis importante que Sí. hai no Ayuntamiento. Bueno, cada un terá as súas, pero que sí, en festival eso creo que é o máis importante. Sí. Se tuverades que definir nunha palabra o que é a Carballeira ou o que sentides vos na Carballeira ou o que é para vos a Carballeira, que palabra escolleríades? Eu diría orgullosos. Para min familia, familiar. Para min. Que, aparte que somos todos moi unidos os que traballamos, aparte a xente que ven, que todo familia, para min, familiar, familia. Para min sería esa. Pódense combinar ademais ambas, non? Orgullo do que a Sí, familia Sí, conseguiu. Ver porque o ao orgullo final- de ver a Sí. xente toda que está contenta, que o pasa ben, Eso tamén. eso é... A vosa intención, se a vida non lo permite a todos, é ser voluntarios moito tempo máis? Sí, Sí. moito máis. Mentre No o que eu corpo- poda, nos meus límites, eu vou axudar. Mentre que o corpo aguante, pois, seguiremos aí ao pé do cañón. Mentres o corpo aguante, non soltámolo o No. tenedor da parrilla. Non. A pinzas, a pinzas. Eu teño máis fácil, el peor que ten o traballo máis duro. Notase que eu non fixen churrasco na miña vida. Vale, ahora se vos parece ben, imos a facer un pequeno xogo, vale? Vale. Sí, prestádesvos. Sí, sí. Tendes que señalarvos ou a vos mismos ou ao outro en función de quen credes máis probable que pase eso, vale? Son fáciles, porteime ben, non... Vale. Quen convenciu ao outro para ser voluntario? Eu. Cal dos dous quere máis a Carballeira? Eu. Os dous, creo, Os dous. Cal é o máis traballador dos dous na festa? Os dous. El. Os dous. El. Eles tamén pasan aí... O traballo dele é moito máis Botan duro. moito tempo tamén na tequilla. Ah, eso sí. Pero o traballo... Desde que entra no salón tamén é duro. Esa semana antes tampouco me ve moito na casa. Unha semana diferente, Sí, non? Tamén. unha semana distinta. Cal ten o traballo máis duro? El. Penso que sí, pero... Sí, sí. Cada un se el. sabe que o seu sempre é o máis duro. Na. Quen é o que máis amigos podería facer o día da Carballeira? Os dous, Ti tamén. Eu ali non teño moito margen Este de- despois é de relacións públicas. verdad que Cando sal da cociña, Non teño moito margen de... pero cando sales da cociña, Claro, bueno. É eu verdad que cerro, fai eu que ir á cerro máis tarde a parrilla. taquilla. El cerra antes a cociña. Entón, ten máis de Eu relacións convenzo públicas. un pouquinho máis rápido, porque se non llevas a comida, entonces é chantaje, esa rápida. Os dous, os dous. Quen ten máis camisetas da Carballeira? Os dous, Os dous, máis ou menos. sí, os dous. máis os fillos, Sí. máis os fillos. Cal dos dous é máis probable que acabe bailando no medio da xente o día da Carballeira? El. Pode ser. Claro, moi tarde, ten que ser moi tarde. Moi tarde, moi tarde. A quen dos dous lle pedirían consellos voluntarios máis novos? Creo que a min. Levo máis anos. E traballei sempre con rapaces. E quen é máis probable que se enfade ou que se poña nervioso o día da Carballeira? Eu tamén. Eu enfádome moitas veces. Pode ser que sí. Eu. Pois moitas gracias. A ti. Hasta aquí o xogo. Gracias por vir. Moitas gracias a vos.